Onte o Concello deu a coñecer os debuxos gañadores de todos os nenos e nenas que participaron pintando as letras galegas e a Ricardo Carballo. Os premios, vales de 30 e 15 euros para mercar no comercio local, entregaránse este xoves 21 de maio ás 12 do mediodía na Biblioteca Municipal de Ribadavia. O Concello e a Biblioteca Pública Municipal colaboraron tamén para poñer en marcha unha iniciativa para conmemorar a Ricardo Carballo co nome Lecturas Confinadas da obra de Carballo Calero. Roberto Pascual, Luisa Escudero, Maite Rodríguez, Isolina Rionegro, Clara Loeda, Anita, María José Escudero, Jorge dos Santos Couto e Yolanda Gómez enviaron vídeos coa lectura de obras de Carballo Calero para festexar o Día das Letras Galegas. Rematou a xornada o alcalde César Fernández cun vídeo no que tamén se sumou a esta iniciativa. Legas, o Día das nosas letras, da nosa lingua, da nosa cultura, pero polas circunstancias que todos coñecedes tivemos que facelo de xeito virtual. Neste ano 2020, o Día das Letras vai dedicado á figura de Ricardo Carballo Calero, e dende aquí, para pechar e rematar este día, quero facer a miña pequena homenaxe lendo un poema de Ricardo Carballo Calero titulado Madrigal a Rosalía. A ti, sombra perdida, espírito pervagante, que entre néboas de alén andas errante. A ti, clara voz morta, ollos feridos, pazo esquecido, outono lonxano, chuvia áceda sen lecer, sibila chorosa. A ti, que tes o corazón de lúa traspasado, nas mans tremor de maina bris que rí, as fazulas aradas pola dor. Oh, estádea de vaguas sen fin, e na fronte un fantasma luarado. A ti, de min, aos pés, a flor dun silencio ajoellado. Agardo que pasarades un moi bo día das letras galegas. A Biblioteca Pública Municipal publicou na súa página de Facebook links a entrevistas, escape room, pinturas, caricaturas, o libro dos bolechas adicado a Carballo Calero, concertos polos días das letras galegas e outras actividades online realizadas con motivo desta celebración por distintas asociacións particulares e institucións públicas.